Ah, que desgracia. Ai, que que? Que preguntábades? Pois nada, que aquí estamos vigilando máis ou menos a nosa costa, que é aquí a da Cova, aquí en Viveiro, que hai moitas compañeiras tamén aí guardadas, agachadas pa o control, porque claro, os nosos maridos están faenando. Iso que eu estudiei, pero os da Xunta e todos os do Ayuntamento e toda a xente importante de categoría dixeron: "Veña, aínda que son pequena eu e tal, e veña cun paso que fora, porque veña hai que algúns que son de Madrid, non sabes, e sin ser de Madrid, e sin ser de Madrid, algúns finolis tamén e papando 3 e 4 kilos, e despois vas ao mercado vendelos, ti aí desgraciado, e non se dan nin 4 pesetas, e despois estes veña a papar e comendo de aquí. E máis, nós non somos ignorantes, que xa nos dixo a da Xunta que dicen que é o de Madrid, pero hai algún tamén finoli por aquí que ven a papar e tal, e non pode ser, se acabou." No matter where we are born, we are human beings. Same chemistry with emotions and feelings, all corresponding in love. Compatible. Sugar sweet, but your kisses can't be beat. Whatever you got, it's good enough for me. Boys say they say I'm good enough to eat. E vai o capitán pirata cantando alegre en la proa. Hacia un lado, al otro Cobas. E allá a su frente Viveiro. Ah, imos alá, imos alá, imos alá. Ai, que fría está. Señoras e señores, este é un programa reivindicativo, vindicativo e por razóns de peso atopámonos hoxe no incomparable marco da Mariña Luguesa. Aquí estamos na ría de Viveiro, onde, como a todos os sábados, SOS achégase a vostedes porque é un programa de información, un programa de entretenimento e, ademais, no que teñen vostedes a oportunidade de gañar moitos cartos. Como? Ja, nada máis fácil. Solo teñen que escribirnos unha tarxeta postal, non cartas, solo tarxetas postais, ao apartado 707 de Santiago de Compostela. Para iso presten moita atención, porque ao longo do programa iremos desfacendo unha determinada serie de preguntas do máis sinxelo, por outra banda. E ben, hoxe temos aquí os nosos azafatos que lles imos presentar. García, Suárez, por favor, sosteme un momentiño, se eres tan amable. Suárez, porque isto está moi mollado xa. Ben, pois, amigos, se lles parece, imos coa primeira das nosas preguntas. Se fas o favor, sacas má do sobre. Moitas gracias, Suárez. Atención á primeira pregunta, queridos amigos. É sano para o corpo, para o espírito e para a cidadanía en xeral que un se pase a vida de mariscada en mariscada? Pénseno ben, envíen as súas respostas porque o premio é moi importante. García, aquí está o premio, amigos meus. 1000 pesetillas. Giste? Ai, Dios mío, giste ahora aquí? Todo tipo de finolis. Nós aquí bregando todo o día co rollo e eles veñen ahora aquí con concursos pa disimular coa xente, pa quitarlle o problema ao tema. Ai, claro, xa. E con dous azafatos dices que non. Ai, Dios mío, non fan máis co tonto. Ai, Dios mío, 1000 pesetas, as podía meter aí debaixo do donde sei eu. Entienda. Cuenta una leyenda que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Llorando pedía al llegar el día de esposar un calé. Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él. Que quien su hijo inmola para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, ah, ah. Hijo de la luna. Vaya por Dios. Chelo, no te muevas de ahí. Voy a patar de chavalines que tengo que atracar la barca. Vaya por Dios, hombre, también que lata. Ahí voy yo. Chelo, mira lo que he pillado. Apartaos de ahí, niños, que voy a entrar de proa con velocidad. ¡Chelo! ¡Mira lo que he pillado! ¡Cheluca! ¡Mira lo que he pillado! ¡Vaya, hombre! ¡Vaya, por Dios! ¡Ha perdido una patica! ¡Mira! ¡Mira! ¡Vaya! ¡Otra patica! Con lo sanico que está. ¡Mira qué lindo! ¿Eh? Va para atacar aquí la barquita. ¡Chelo! ¿Dónde está esta mujer? ¿Dónde se ha metido? Cuidado, chavalín, cuidado, no vayas a estropear la pesca. Cuidado, hombre, jugar con precaución, chavalines. Mira qué ¡Vaya! Está cojico. Mira qué bonito, ¿eh? ¡Chelín! ¡Chelito! ¿Dónde se ha metido esta mujer? Mira qué bonito. Ya me gustaría a mí cambiar un pisico en la sierra por estar aquí en el norte de España. No me lo puedo entender. No puedo comprender cómo hay gente que se vaya hasta Santa Pola y a sitios por el estilo, habiendo sitios así de bonitos como este, como el norte, con estas rías frondosas. Si esto parece la pequeña Venecia. He salido yo ahora mismo de ahí, de ese túnel frondoso de aguas. Eso es precioso. Aquí es donde tenían que estar las televisiones, todas las televisiones que hay en este momento en España. Todas, las de todas las autonomías, las del Pilar también, y la española, la principal, la que pagamos los españoles, aquí, para que vean lo que es la Galicia esta, que es preciosa. Esto es muy, muy bonito. No entiendo cómo hay gente que se abraza por ahí por el sur. Miren, miren lo que he pillado yo. Todo esto es naturaleza pura. No me digan que no parezco un rastafari de estos, hasta parezco el negro este que fumaba porros, que se ha muerto. Esto es precioso. Esto es una riqueza que no lee en toda España. Miren ustedes qué naturaleza bella. Miren qué preciosidad. Pues este me lo voy a comer yo con mi familia. Y le mando un recuerdo aquí a todos los veraneantes del sur. Y ahora mismo veo unas playicas que conozco yo, por ahí por la zona de la ciudad departamental. Y este es el mejor tiempo para el marisco, porque está todo en veda. Y ahora mismo voy a coger unas almejicas y unos caderuchas que le llaman en el norte también. Y todo esto me le voy a llevar para Madrid. Y este pulpico que pensaba yo comer, no me le como. Cuando se termine el verano me le como en Madrid. Le voy a aguantar para que le pruebe mi suegra. ¿Eh? Nos vemos. Adiós, españoles. Y no pierdan el tiempo veraneando por ahí. Vénganse aquí. ¿Cómo se llama esta zona, chavalín? ¿Cómo di que se llama? San Ciprián. San Ciprián. ¿Cómo se llama esto? Xove. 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 Hay que venir aquí. Déjense de tonterías. Hasta luego, chaval. ¡Chelo! ¡Chelo! Venga, echame una mano con el pulpico, que no sé si podré con él, que esto es un monstruo. Las 10, levántate, vístete, no vamos a llegar jamás. Refresco, abrígate, tengo prisa en ver que te pones hoy. Menudo palizón de viaxe. Agora só falta que non vaya a estar o contacto. Esto, no bar de Celeiro, diante do Peirao. Tiña que ter, sí, chándal azul, camiseta, ollos claros, 40 tacos, máis ou menos. Quen me mandará meterme nesto? Bueno, parece que pode ser ese. Sí, debe ser ese. Que din os rumorosos? Que din os rumorosos nas costas? Carallo, usted é da Xunta, perdone que non o houbera reconocido. Un pitilliño, un pitilliño. Un pitilliño. Non, home, non, estou aquí de paso. Ei, se queredes beber algo por aí, todo o mundo invitado, eh? Por aí igual, todo o mundo invitado. Toma unha chiquitiña, non? Unha chiquita, sí. Lolita, un vaso. Unha chiquitiña deste viño, o do bon. Bueno. Que? Todo listo? Todo listo, todo preparado. Con tranquilidade, eh? Cando vostede queira. Vamos de incógnito. Non se preocupe que aquí, ademais con esa vestimenta, pasa usted tranquilamente como un veraneante. Perfecto. Onde está a embarcación? A teño ali amarrada no muelle vello. Ali. Bueno, veña, vamos, non hai tempo que perder. Cando vostede queira. Ademais, hai que aproveitar a marea. Señora, Diga, que se debe? 550. Bueno, pois anote aí con cargo a consellería que ahora non levo cambiado, eh? A consellería. Está todo o mundo invitado. Vaya gente, despois vienen Todo o mundo invitado. Así vai ben. Vamos alá. Así nos vai. Os entrego las llaves de oro de Vivero. Toma, chicos. Xa se pode ir, xa. Vai, vai. Non só de marisco vive o home, polo menos non o home de hoxe. Chicos, chicos. Existe unha serie de variados e diversos alimentos para o corpo, pero os alimentos do espírito, eses sí que son interesantes. A arte, a literatura, en fin, a cultura. Estamos en Viveiro, unha das cidades máis fermosas do Cantábrico, que se caracteriza pola súa arquitectura cristalada e pola súa decidida vocación norteña. Pero, se lles parece, imos co realmente interesante, coa primeira pregunta do concurso de hoxe. Chico, por favor. Moita atención, porque a primeira pregunta é a seguinte. Ajá! Que é máis macho, un autobús escolar ou un berberecho? Pénseno ben e escríbanos sen dubidar o apartado 707 de Santiago de Compostela e non esquezan que o premio serán 1000 pesetillas. Non sei se irei ben sentado aquí, eh? Que me poño, a poa, a proa ou a popa? Eu, como vexa usted, si quer mollarse, vai á proa. Si non se quer mollar, siga aí. Bueno, voume poñer aquí porque estou acostumbrado a andar na mar, pero prefiero ir fixo. Falta lle vai a facer porque hai unha pouquilla de marejada hoxe. A min eso non me preocupa, preocúpame a chiquita de antes. A min Usted agárrese ben, Tranquilo. Vamos alá. que hoxe hai un pouco de marejada. Bueno, meu bueno. Que caramba. Como van as cousas por aquí, en Viveiro? Pois usted xa ve como está todo. É o que quer que lle diga. A verdad, usted dígame a verdad. A verdad ven a ve usted. Ahora, se quer facer algo ou non, eso está na súa man. Home, polo que eu vexo, as playas están todas contaminadas, isto é todo un desastre, na consellería temos Informes de todo o mundo que temos distribuídos. A quen lle botas ti a culpa? É o que quer que lle diga, todo influye algo, todo influye aos veraneantes, os metidos no mar, que non se ten unha consideración con nada, e nós despois a aguantar o que nos boten. Ahora. Teño informes de todo, a culpa é dos veraneantes, que os que lle chaman na calle jodechinchos. Todos eses hai que agarralos. Ahora vamos a pescar un par deles aí na playa, que se van a enteirar. Eso era o que tiña que facer, pero Home, claro. veremos a ver. Veremos a ver que pasa pola playa. Aquel barco que hai ali. Eses son outros ingleses. Bandeira roxa. Ingleses que tamén nos veñen a fastidiar. Jodechinchos. Non lles chega con fastidiarnos o peñón. Jodechinchos. Caime mal Margaret Thatcher. Bueno, é igual. Xa volveremos por eles. Non iremos a moita velocidade. Va, non te, a embarcación ben pode. Cantos nudos van? Ahora iremos a uns 5 ou 6 nudos. Vale. Séntese aí, séntese, séntese aí, báixese aí. Séntese aí, que vou a poñer en popa. Aí, séntese, vamos. É que xa lle dixen que estaba moi mala a mar hoxe. É a chiquita, home, é a chiquita que tomei antes. Pois tamén hai que deixar de andar de carallada un pouquiño, mirar máis das cousas. Merda de viño que meten aquí, anda, tire pa diante. Vai a millor xa. Vou ben. Pois aí ten a playa. Xa estamos chegando. Sí, xa estou vendo un par de sombras furtivas ali na playa. Vanse enteirar. Son os de sempre. Nada, tranquilo, tranquilo. Estos vanse enteirar do que vale un peine. Bueno, o bote que nos tiña que vir a buscar, por onde anda? Xa nos estamos acercando a él tamén. Hai que dicirlle a contraseña para saber se é o mismo home. Caramba, a contraseña, xa me esquecía. ¡Almejas a la marinera! ¡Mexilonga en escabeche! ¡Almejas a la marinera! ¡Mexilonga en escabeche! Vale. É o noso home. Discreción. É o noso home. Vale. Sería mellor apagar motores. Apagamos os motores. Almejas a la marinera. Calamares en su tinta. Non estaremos confundidos, non? No, este é o noso, é o noso. Calamares en su tinta non me sona. Bueno, veña, va. Hola, cuestión. A usted non lle preocupe. Bogue pa a playa. E listo. Aló. Sente. Xa estou sentado. Usted bogue pa a playa. Oh, carallo. Baja pa playa. A ver qué carallo pasa esto, ¿no? Consellería. Consellería, ¿por qué la consellería? Ya está, consellería. ¿Dónde quiere usted? No vamos a llegar jamás. Refresco, abrígate. Tengo prisa en ver. Aí ven, o manda máis, un deles. Venche así vestido e tal, non se nota, pero éche xente importante e ademais de Madrid, e quises que a rúbrica fan moito. Nós confiar, ainda confiamos, claro, que cousa nosa, cousa de nós, de vixilar as nosas cousas, os nosos maridos e os nosos homes, claro. E non é cousa de cachondeo, que isto é unha cousa que hai que vixilar, pero desde Madrid, desde o goberno central e todo eso, eh. Aquí. Hola, ¿qué? Navallas. ¿Qué tal? Buenas tardes. Sí, arrepañando navallas. Ou buscando petróleo. ¿Qué? Marisqueando un poquitín, como dicen ustedes. Poquitín, ¿eh? De vacacións, marisqueando, Hombre, eh. mire, ¿qué le voy a decir a usted? Lo que tienen ustedes aquí es un auténtico tesoro. Tesoro, Si yo me ¿eh? podía llevar esto para Madrid, me lo ponía yo esto en la Castellana. Esto es precioso, hombre. A mí lo que más me Tesoro, gusta dice. cuando vengo a la playa ni el bronceador ni bañarme, ni tomar el sol. Lo mío es mariscar. Si pudiera llevarme todo el marisco, todo me lo llevaba. Unha mina. O que hai aquí é un morro. Un morro como a Catedral de Santiago. Papailliña, ¿no? Perdone, no le entiendo. Un morro. ¿Me podría usted sujetar un momento el calderín? ¿Sabe qué le encuentro? Que lo que no oigo es el mar. Dicen que si le mete uno esto al oído que se Pero oye el me mar. cago en la No, leche, no oigo pero nada. jodechinchos Pero- Perdone un segundín. Vou meter que identificar, non aguanto máis, eh? Eu tiraba ao mar. Vale. Aquí tienen otra auténtica. Mire qué buena. Meta aí. Gracias. Haga usted el favor, hombre. Diga usted. Por favor, voume presentar. Encantado. Yo también. Perdone que me lave la mano. Consellería de Pesca e Marisqueo. Yo de la SEA, de Madrid. Encantado. Como Los Ángeles Lakers. La SEA. La SEA. ¿Saben ustedes dónde está la SEA de Madrid? Sí. En las afueras. Nas afueras. Bueno, mi señora y yo no somos de Madrid, pero vivimos en Madrid ha mucho tiempo. Pero los dos somos de la afueras, provincia sí. de Zaragoza. De Zaragoza, ¿eh? Señor, sí, Y señor. no se despistaría usted un poco que está alejado de más de la zona. Perdone, pero no le comprendo bien. No, Habla usted un gallego tan cerrado. pues le estoy hablando en castellano. Anda, no le había pillado. Ah. Bueno, Non hombre. entende. Non entende, no. Que tal? O que non Bueno. quer. Sí. Ei, bástame remangar ahora a min. Ei, estamos máis que parapetadas polo Estado, polo Axuntamento de Madrid e por todo Galicia que o sabe. Nós que estamos loitando día a día collendo unha cousiña pa nós, pa podelo botar a boca, pa podelo vender para os galegos, pa que vayan catro mangantes hai que a chupar do bote. Fora daí, mangante, mira aquel miúdo. Me cago no demo. E ti, eh? Comigo non te metas porque me cago en diolo, fago un crimen hoxe. Fago un crimen hoxe, eh? Que aproveite, eh? Gracias. Vale, García. Ah, suave. Sí, señor. Esta é unha terra farturenta. O Cantábrico, un mar agradecido que deleita a extraordinaria xeografía do norte. Aquí temos as deliciosas ameixas, as maravillosas langostas, e que me din vostedes dos centolos? Ah, ah, centolo... Que estamos en directo, fai o favor. E que delicia de lubrigantes, en fin, señoras e señores, así é o Cantábrico. Que decirlles deste mar? Pero si lles parecimos coa derradeira pregunta do concurso de hoxe. Suárez. Suárez, que estamos en directo, hombre. Esta é a derradeira pregunta do noso concurso. Poñan moita atención. En que lugar se come mellor marisco? En Galicia ou en Madrid? Pénseno ben, envíen as súas respostas ao apartado 707 de Santiago de Compostela. Lembren, non admitimos cartas, tan só tarxetas postais. E poñan moita atención porque o premio será de... García? 1000 pesetillas. Bueno, rapaces, xa os podedes ir, eh? Para, hasta logo, eh? Ten usted o carné de mariscador? Hombre, perdone, mande. Carné de mariscador, si o ten usted. Bueno, vamos a ver, a mí no me importa hacer lo que haga falta los papeleos necesarios. ¿Dónde se compra ese carnet? Usted non... Vostede non se preocupe, o que Eso. fai é acompañar Eso. a autoridade porque eu teño A que dar autoridade que parte. este señor. Bueno, yo no acompaño a nadie. Ei, estes hai que trincalos. Hombre, Hombre, se aquí toda sí, a mañá señor. facendo marisco que é noso. Y usted Hombre. estaba haciendo Sí, pero exactamente eso lo de aquí mismo. é Exacto. fora ou que? Yo le he visto aquí. Que tranquilo, ni que se Estamos nunha democracia, Hombre, sin no me violencia. empuje usted, haga usted Oiga, favor. Dale un pero hago los papeles, aquí papeles. Bueno, Sin vamos a ver. violencia de ningún tipo, eh? Papeles hay que tomar. ¿Qué pasa, tíos? ¿Qué? Tranquilo, amigo. ¿Cómo tranquilo de qué? ¿Qué pasa? Soy de Madrid, encantado de A mí como soy de Babilonia, ¿qué fai estoy aquí? Bueno, vamos a ver. ¿Qué Pero vamos a ver. Estaba collendo marisco Este toda a es mañá. Coño, marisco usted Un aquí, momento. ¿Cómo vai o carné de Nosotros mariscador? que estamos guardando a playa, que estamos guardando a ¡Silencio, playa. coño, nosotros. silencio! Usted é o que ten que actuar aquí. Coño. No me toque usted, ni me toque usted. Soy la autoridad. Usted é o que Que no ten me que toque. actuar. Consellería Aí. de Pesca y Marisqueo. Este señor me vai a acompañar. Sí, señor. Sí, señor. Claro que sí, señor. A usted le anda bien. A este. Usted. Mateso nilipata sitaki tena, wache nipumzike mama iyele. Hola. Como veredes, xa non son a marisqueira de fai un rato. Ahora son Geluca, Geluca Roca, e son de Monforte. Entón, aquí, por exemplo, estamos en frente da praia de Covas en Viveiro. E este é un dos murais que os nenos de primaria fixeron para nós, para todos nós. E veremos aquí o subconsciente dos nenos, o que ven na realidade, non o que lles enseña, non o que lles enseña, nin o que lle mandan, senón o que eles ven. E aquí vense pois as montañas, o solciño radiante, os árbores cos froitos, e despois as flores e as casiñas, a xente tranquila e a gusto. E aquí, polo contrario, vemos o que tamén o subconsciente e a moita xente prepáralles un futuro, ou seña, unha imaxe a estes nenos, non? Ves un ceo gris, ves unhas nubes moi negras, un tristeiro sol. E ademais vense aquí unhas industrias que fan moita falla, non? Pa o traballo, claro, pero moi mal situadas. Moi mal situadas. Tamén vense os boitíos e tal. E vense aquí unha casiña como de papel para meterse non sei cantísimas familias, como de papel. Entón un pouco isto é pa o contraste. Entón nós dicimos que elixades ou a destrucción así distas de que vanse en contra da xuventude, pero non é máis que o gris, que a negrura, que a tristura. E aquí vese como a xente é radiante, come manzás, come naranxa, e vai polo río, está a gustiño, está a gusto. Entón, é isa as preguntas nosas, non? Elixe. Bueno, e vos preguntaredes, que é iso de SOS? Non é unha palabra inglesa, non é soiamente socorro. Aquí, desde as praias, que temos moitos problemas, non na costa, senón no interior, en todo Galicia, en canto este de avasallamiento dos da fora, e que xa non deixan vivir os que todos os días están traballando. Eu como maestro, como presentadora, outro como mariñeiro ou pescador, calquer cousa de traballo, non? Entón, eu penso que a moitas desas preguntas de que é SOS, esta é unha boa resposta dos nenos de Viveiro. Nilijua naomba unirumie toe, hata sina na makosa ifanya niombe. Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda. Escoitan vostedes o rumor da catarata? É unha catarata artificial construída como esta canle a finais do século... Non sei onde puxen o guión. Aquí está. Construída por Antonio Raimundo Ibáñez, que foi nomeado Marqués de Sargadelos pola raíña Isabel II. A intención desa catarata, a intención desta canle, era levar auga á factoría, que en principio foi de fundición, fabricábanse cañóns, e despois foi transformada en fábrica de louza, cerámica, sobradamente coñecida por todos vostedes. Isto non é alúmina aluminio, isto é o Paseo dos Namorados de Sargadelos. Paseo dos Namorados. E os meus azafatos fóronse de manifestación para pedir a readmisión dos compañeiros do comité ou non sei que gaitas. Pero, en fin, por culpa de que non estén os azafatos, non íbamos deixar de facer a derradeira pregunta do programa de hoxe. Entón, facendo un esforzo sobrehumán, un traballo arduo e dificultoso, eu mesmo me pasarei a pregunta, para que vostedes teñan opción de levarse o importante premio que xa coñecen todos. Así pois, imos moita atención coa cuarta pregunta do programa de hoxe. Esta é a pregunta. Como se chama o conselleiro de Pesca e Alimentación da Xunta de Galicia? Pénseno ben, envíen as súas respostas en tarxeta postal ao apartado 707 de Santiago de Compostela, porque o premio serán 1000 pesetillas. Morning at the diner on the corner. I am waiting at the counter for the man to pour the coffee, and he fills it only halfway. And before I even argue, he is looking out the window at somebody coming in. It is always nice to see you, says the man behind the counter to the woman who has come in. She is shaking her umbrella, and I look the other way as they are kissing their hellos, and I'm pretending not to see them, and instead I pour the milk. I open up the paper, there's a story of an actor who had died while he was drinking. It was no one I had heard of, and I'm turning to the horoscope and looking for the funnies when I'm feeling someone watching me, and so I raise my head. There's a woman on the outside looking inside. Does she see me?